míralo, que este país é impresionante. Fai uns días, poucos, eu estaba por aquí, o río se pasaba a pé, me acordo que pasei por este carreiro, mira, por aquí que baixa, un carreiro, un hasta lá, sin mollar os pés. E mira hoxe a cantidad de auga que trae o río Deva. Eu non sei se estamos nas neves, aquí ou en crecente, non o sei. O tema é que estou seguro que dentro dun mes veño por aquí e volvo a ver unha escena diferente. E cando veñan os días xa máis grandes e empecen os árboles a botar a folla e tal, nova, outro diferente. Por eso, neste país, non é infinito. Cada día que veñas, atopas cousas novas. Impresionante. Bueno, mira que carreiro. Isto pura larga, mira por aquí.